bibliotecario municipal, os profes do equipo de biblioteca do Instituto de Porto do Son, recollemos unha selección de lecturas que a nós nos parece que poden ser para vos importantes. Quero agradecer a colaboración de todos os centros de ensino do propio bibliotecario municipal, como non, de Sonia, coordinadora de toda esta iniciativa. Nos collemos o guante desa proposta e desde logo que esta non será a última das colaboracións, sino que será unha de moitas outras que espero que podamos seguir facendo. Naqui hai un conto que me gustou moito, o dunha princesa que lle ocurría enormemente ser princesa. Hola. Bo día a todos e a todas. Eu veño aquí a contarvos un conto. Quen quere escoitar un conto? Ui, que baixiño. Quen quere escoitar un conto? Mirad, vou vos contar o conto de unha nena. Pero non era unha nena calquera, era unha nena moi especial. Porque Isabela, a nena deste conto, era princesa. Quen quere ser princesa? Hai moitísimos anos existiron 3 porquiños que eran irmáns. O porquiño máis pequeno chamábase... Tosmi. ¡Ai, corte! E entón, a casa de Gloria empezou a moverse e caer. E entón, o porquiño máis pequeno saiu correndo. Fixeron moitos nenos e nenas. O Cole de Nebras teñen 2 actuacións para nós. Campanario tamén nos teñen preparado unha sorpresa. Algo dos chivos e a outra paixonita. Escoite. Caso a barba pequena, en seus cornos pequenos, facendo pouquiño ruido cas súas patas, patín. Algo chico pequeno.